Un incendio rexistrado onte ao mediodía nunha vivenda da rúa Mazacáñamos, en Noia, obrigou á mobilización dos equipos de emerxencias. No interior do inmoble atopábase unha anciá de 92 anos, que puido ser rescatada con vida por dous mozos antes da chegada dos bombeiros. Ao parecer o lume orixinouse nunha manta eléctrica e logo propagouse a un colchón. Estas dúas persoas que socorreron a anciá atopábanse nun restaurante próximo e ao escoitar os berros de auxilio non dubidaron en poñer a súa vida en risco e socorrer a muller. Ademais do Grupo de Emerxencias Municipal de Noia tamén colaborou no operativo unha dotación do Parque Comarcal de Bombeiros de Boiro. Como se ve nas imaxes, tamén foi fundamental a axuda dos veciños da zona. A anciá tivo que ser trasladada a un centro hospitalario, aínda que a súa saúde non corre risco.